Esta mañá presentábase no Auditorio Valle Inclán da Pobra unha nova formación política xurdida no municipio. Trátase de veciños independentes da Pobra que nace coa intención de ofrecer unha alternativa aos pobrenses descontentos coas actuais opcións presentes na vida municipal. O novo proxecto se vai articular a través deste partido político, que é Veciños Independentes da Pobra. O partido nace da necesidade que vemos un grupo de veciños de diferentes ideoloxías que no seu momento pois votamos cousas diferentes, que nos xuntamos e pensamos que as cousas se poden e se deben facer moito mellor no día a día do que ven sendo o funcionamento do noso concello. Creemos que se pode mellorar en moitos ámbitos. Tamén creemos que en diferentes ámbitos tan importantes como o comercio, o turismo ou mesmo o mantemento de infraestructuras, porque calquera que vexa o noso municipio, diferentes estradas, as que son sobre todo municipales, ve que non hai un mantemento adecuado, é dicir, son cousas do día a día que creemos que se poden facer mellor, así como en ámbitos que como comentei antes. E o que buscamos, dando este paso adiante, é ofrecerlle á veciñanza algo novo, que se volvan a ilusionar pola política municipal. Malia que non se presentou ata hoxe, o partido está rexistrado dende o 2020. Ao longo destes 2 anos, ademais de perfilar a estrutura interna da formación, traballaron xa presentando iniciativas tanto no Concello como ante outros organismos como Valedor do Pobo. Solicitudes que levamos presentado. É verdad que algunhas foron atendidas, outras directamente non foron atendidas, e tamén temos presentado escritos no Valedor do Pobo polo mal funcionamento de diferentes servicios ou infraestructuras. Por exemplo, por poner un exemplo, no seu momento presentamos unha queixa no Valedor polo que considerábamos que era ter a piscina o pabellón 2 anos cerrado, nos parecía excesivo, entonces presentamos unha queixa. Este novo equipo, capitaneado por Eloi Sobrido, traballa agora na elaboración dun programa realista e co que os veciños se sintan identificados para concorrer ás eleccións municipais de 2023.